Un ecosistema é un sistema natural formado polos organismos que viven e se relacionan el e polo espazo físico que ocupan. Como xa sabedes, na Terra atopamos diferentes ecosistemas en función das condicións ambientais e características propias da zona xeográfica. Un ecosistema vai estar formado polo biótopo e pola biocenose. O biótopo está formado polo medio físico e é o lugar onde viven os seres vivos e ten unhas características concretas como o solo e o relevo do lugar, o vento, a intensidade da radiación solar, a temperatura, as precipitacións, humidade, etc. A biocenose está formada polo conxunto de todos os seres vivos que habitan o ecosistema, pero tamén das relacións que se establecen entre eles. En función do medio no que se atopan os ecosistemas, podemos atopar ecosistemas terrestres ou acuáticos, dependendo de se a vida se desenvolve fora ou dentro da auga. Por todo isto, un ecosistema vai estar formado por factores abióticos e bióticos. Os abióticos son as propiedades ambientais e físico-químicas do lugar. Por exemplo, nos medios acuáticos poden ser importantes a cantidade de luz, a salinidade ou a presión, mentres que no terrestre salientamos o tipo de chan, a temperatura, a humidade ou a radiación solar. Aínda que hai moitos máis que van condicionar a vida dos seres que habiten eses lugares, aquí expuxemos só algúns deles. Os factores bióticos son as relacións que se establecen entre os seres vivos que habitan o ecosistema. Son relacións producidas durante a alimentación, na busca de novos territorios e nos desplazamentos polos mesmos, tamén son relacións que se establecen no momento de reproducirse, cando interaccionan con outros individuos da mesma especie ou con outros de especies diferentes, ben porque son depredadores ou son presas, por exemplo.